Hoxe vamos a ver neste tema dous aparellos, o aparello dixestivo e o aparello respiratorio. Comezaremos co aparello dixestivo e vamos a dividir este tema en anatomía e procesos dixestivos. Na anatomía podemos diferenciar dúas partes moi claras, o tubo dixestivo, que é un conducto longo e aberto que comeza na cavidade bucal e remata no ano, e as glándulas anexas, que son órganos que verten sustancias ao interior dese tubo, pero que están fora del. Comezamos pola primeira parte, que é a cavidade bucal. A cavidade bucal ten, a súa vez, varias partes que debemos de coñecer. Por diantes pechan os beizos, por arriba pecha o padal duro e o padal blando, e ao final está a úvula que se encarga de frenar un poquinho os alimentos cando tragamos. Os carrillos, que serían os que pechan a boca polos lados, a lingua e os dentes. Comezamos polos dentes. Hai 4 tipos de dentes, os incisivos, que son 8 e se encargan de cortar os alimentos, temos 4 arriba e abaixo, os caninos que desgarran os alimentos, concretamente a carne, os premolares e molares que trituran e desmenuzan o alimento. Ademais, temos a lingua, que é un órgano musculoso que se encarga de mover o alimento e intervén na fala, na deglutición e no gusto. Ademais, para ese gusto a lingua ten as papilas gustativas, que son pequenas montañas onde se detectan os produtos químicos. Esta foto que vedes aquí é unha mentira. Non temos unha zona onde se detecten os distintos tipos de sabores, senón que están todos mezclados ao longo da lingua. Bueno, e tamén engadir que os seres humanos temos 32 dentes na idade adulta, pero na infancia temos 20, que son os dentes de leite que se caen ao longo da infancia. Despois, a segunda parte sería a farinxe, que é unha cavidade común do aparello dixestivo e respiratorio, é o punto de unión entre o oído, o nariz e a cavidade bucal. Así, por exemplo, cando se nos taponan os oídos, podemos mover un pouquiño a farinxe e se destaponan. E despois del tamén temos a epiglote, que é un músculo que tapa a larinxe. Despois temos o esófago, que é un conducto moi musculoso por onde avanza o alimento, dende a farinxe ata o estómago. E vai facendo avanzar o alimento polos movimentos peristálticos que estades vendo neste GIF, que se van apretando o alimento dende atrás para facer que baixe. Tanto é así que se nos tragamos e facemos o pino, igualmente o alimento pasaría polo esófago. Despois está o estómago, que é un ensanchamento do tubo dixestivo en forma de fava e que se pecha por arriba nun esfínter chamado cardias e por outro nun esfínter chamado píloro. Ten unha capacidade aproximadamente de 1,2 litros e un órgano moi musculoso onde se van aí a mover o alimento. Despois temos o intestino delgado, que é un tubo moi longo que pode chegar a medir 7 metros, formado por 3 partes. O duodeno, que é a primeira, o xexuno e o ilio. No duodeno vaise producir sobre todo a digestión e no xexuno e no ilio a absorción de nutrientes. Comeza no esfínter pilórico, onde acaba o estómago, e remata na válvula ileocecal que une o seguinte, que é o intestino groso, que é un tubo muscular de 1,5 metros formado por estas partes que tedes aquí. O cego, o apéndice, o colon ascendente, o colon transverso, o colon descendente, o recto e o colon sigmoideo. Ademais deste tubo dixestivo temos as glándulas anexas. Son 3 que vamos a ver, as glándulas salivares, o fígado e o páncreas. As glándulas salivares, como o seu nome indica, encárganse de producir saliva e hai 6, 3 de cada lado, as parótidas, as submaxilares e as sublinguais. O fígado é a glándula máis grande do corpo humano, é unha glándula cun montón de funcións e vitais para o organismo. Entre elas, pero hai moitas máis, eliminar as toxinas como o alcohol ou os medicamentos, formar proteínas, formar lípidos, formar glúcidos. Tamén, por exemplo, se encarga de destruir os glóbulos vermellos cando xa chegan a certa idade e xerar a bile. A bile vai a ser fundamental para o proceso dixestivo porque vai a ser un xugo que se verta ao tubo. A bile se almacena na vesícula biliar, que simplemente é un lugar de almacenaxe. Por iso hai a xente que teredes escoitado que lle quitan a vesícula,
quitar a vesícula, a persoa pode ter unha vida relativamente normal, con moito cuidado na súa alimentación, e despois está o páncreas. O páncreas é un órgano con forma alongada que se encarga de producir o xugo pancreático. E tamén a insulina, que xa vimos noutros temas que é fundamental para a regulación do azúcar en sangre. Ademais, produce outras hormonas que xa veredes en cursos vindeiros, como o glucagón, etc. Ben, pasamos agora á segunda parte do tema, que serían os procesos digestivos. Os procesos digestivos son 4. A inxestión, que é a incorporación do alimento ao aparello digestivo, e que se divide en 3 procesos: mastigación, insalivación e deglutición. A digestión, que é a transformación dos alimentos en sustancias máis sinxelas. A absorción, que é o paso desas sustancias máis sinxelas dende o tubo digestivo aos vasos sanguíneos. A exestión, que é a expulsión das sustancias non dixeridas para formar as feces. Inxestión se dá fundamentalmente na cavidade bucal, na farinxe e no esófago. E vai a estar formado de 3 procesos: mastigación, insalivación e deglutición. A mastigación é romper eses alimentos en fragmentos e o realizan entre os dentes, que van fragmentando, e a lingua, que move eses alimentos de lado a lado. Despois está a insalivación, que é mesturar eses alimentos coa saliva para formar o bolo alimenticio. Aquí a saliva ten un montón de papéis. Primeiro, humedece os alimentos para poder detectar o sabor. Se vos fixades, cando comedes, por exemplo, un polvorón, que é un alimento moi seco, tardamos uns segundiños en poder detectar o sabor do polvorón, porque as papilas gustativas detectan as sustancias químicas disoltas. Despois, lubrica ese bolo alimenticio para que baixe facilmente polo tubo digestivo e, ademais, ten un certo tipo de enzimas que se encargan de romper os glúcidos. Principalmente, hai unha enzima que é a amilasa, que rompe o almidón. Así, se vos deixades unha miguiña de pan dentro da boca durante uns minutos, esa amidón do pan empezarás a romper e empezaremos a notar certo sabor doce na boca. Ademais, a saliva ten unha enzima moi importante que nos protexe dos microorganismos, que se chama lisocima. Deglutición. A deglutición se realiza na farinxe e a entrada do bolo alimenticio cara ao esófago e ao estómago. E se realiza en varias partes. A primeira, a lingua, sube cara arriba, como vedes aquí, e impulsa o alimento cara abaixo. A farinxe ten aquí un papel moi importante porque se encarga de regular os alimentos e o paso de aire gracias a unha tapiña chamada epíglote, que o que se vai encargar é que cando se produce esa deglutición, a epíglote vaise baixar e vai a tapar o tubo aéreo. Isto que vai a permitir que os alimentos non vayan cara aos pulmóns e cara ao aparato respiratorio. Cando esta tapiña falla é cando se producen os atragantamentos. Despois, a deglutición continúa no esófago e, como dicíamos antes, se vai movendo o alimento por movimentos peristálticos cara abaixo. Pasamos á segunda parte, que é a digestión. Na digestión, o alimento, durante ese percorrido, vai a transformarse en sustancias máis sinxelas, os nutrientes. A digestión fundamentalmente se vai a producir en 3 momentos no aparello digestivo: na cavidade bucal, no estómago e no intestino delgado. E hai 2 tipos de digestión: a digestión mecánica, que rompe o alimento en fragmentos, e a digestión química, que gracias a certas enzimas se van atacando eses fragmentos para ir soltando os nutrientes, esas sustancias químicas. Continuamos coa digestión, que é un pouco repaso do que xa vimos. Vai haber 2 tipos de digestión na cavidade bucal. A digestión mecánica, tamén chamada mastigación, na que rompemos os alimentos en fragmentos, e tamén esa amilasa que vai na saliva vai a comezar a digestión dos glúcidos, a digestión química dos glúcidos. Agora vamos a ver que sucede no estómago. No estómago comeza sucedendo a digestión mecánica, que é isto que vedes aquí, que as paredes do estómago golpean o alimento, o fragmentan e o misturan
co xugo gástrico. O xugo gástrico encárgase da dixestión química do estómago. Este xugo gástrico que se vai vertindo está formado por 3 partes. Leva un ácido clorhídrico que ten efecto bactericida, vai matando a todos os patóxenos que se encontran nos alimentos e tamén un efecto digestivo de axudar na digestión e fermentación deses alimentos. Tamén se encontra a pepsina. A pepsina é unha enzima que ataca as proteínas presentes nos alimentos. E por último, isto que vedes aquí en blanco é o mucus producido no xugo gástrico. O mucus xera unha protección para a parede do estómago que vai evitar que o estómago se dixera a sí mesmo. No intestino delgado tamén vaise producir a digestión e vaise producir gracias a 3 xugos. O primeiro deles é o xugo intestinal, que o segregan as propias células do duodeno e que contén gran cantidade de enzimas, entre eles a lactasa, a maltasa, que se van a encargar de fragmentar finalmente os glúcidos, os lípidos e as proteínas. Tamén no duodeno se van a vertir 2 xugos das glándulas anexas. O fígado vai a verter a bile, que se va a encargar de romper os lípidos en partes moi pequenas para que podan ser atacados polos outros xugos. E despois está o páncreas que vai a producir o xugo pancreático, que se vai a encargar de dixerir glúcidos, lípidos e proteínas. Tamén aquí esta diapositiva para repasar algúns conceptos de primaria, que despois da digestión química e mecánica que se produce na boca, a eses alimentos se lle chama bolo alimenticio. Despois da digestión química e mecánica que se produce no estómago, a eses alimentos chámaselle quimo. E despois da digestión química que sucede no duodeno, a ese conxunto de alimentos chámaselle quilo, que xa a continuación vamos co proceso de absorción. O proceso de absorción é o paso de sustancias xa dixeridas que están no tubo digestivo cara ao interior do corpo, concretamente cara aos vasos sanguíneos e os vasos linfáticos. Vai suceder en 2 sitios fundamentalmente, o intestino delgado, pero tamén algo no intestino groso. Para esa absorción no intestino delgado, o intestino delgado ten unha estrutura moi especial, que é esta que vedes aquí abaixo, que ese tubo se prega sobre sí mesmo moitísimas veces para aumentar ao máximo a superficie de absorción, porque en vez de ser un tubo liso, te empregues permitindo que haxa máis superficie pola que absorber eses nutrientes. O primeiro deles é este pregamento que se sucede no tubo, que son os pregues circulares. Dentro de cada un deses pregues circulares, a súa vez, volve a estar pregada a parede, formando o que chamamos as vellosidades intestinais. E, a súa vez, as células que están nas vellosidades intestinais teñen a súa membrana superpregada, a iso que coñecemos como microvellosidades. Estas estruturas van a permitir que aumente moito o lugar por onde se poden absorber os nutrientes. Por exemplo, as persoas celíacas que non levan unha dieta sen gluten van destrozando as vellosidades pouquiño a pouco ata quedar prácticamente planas. Iso fai que queden desnutridas porque non se poden absorber suficientes nutrientes para esa persoa. Unha vez xa vemos esta estrutura, vamos a ver que sucede nela. Os alimentos xa descompostos, que son os nutrientes, van a atravesar esa vellosidade intestinal e pasar cara ao seu interior a través das células. Unha vez dentro da vellosidade, vanse mover de 2 formas. Os glúcidos e as proteínas vanse ir polos vasos sanguíneos e os lípidos vanse ir polos vasos linfáticos cara ao resto do corpo. Ademais, no intestino groso tamén hai absorción. Se produce absorción de 2 nutrientes, de auga e de sales minerais, regulando como van a ser esas feces. Se hai menos absorción de auga e sales minerais, por exemplo, porque estamos nerviosos, esas feces van a ser máis líquidas, dando lugar a unha diarrea. E por último, a exestión. A exestión é a expulsión de sustancias non dixeridas e non absorbidas, en forma de feces. Por que non dixeridas e non absorbidas?
porque son eses restos que non é o noso corpo capaz de utilizar. Un exemplo serían as sementes dun tomate, de cando eu me como un tomate, como o noso corpo non é capaz de dixerilo nin absorbelo, esas sementes saen exactamente igual que como estaban nas feces. As feces nos permite eliminar todo e se van formando no aparello digestivo, concretamente no intestino groso. A través, aos pouquiños, se van movendo a través dese intestino groso mediante movimentos peristálticos cara ao ano e según van avanzando, pois se lle vai retirando esa auga e sales minerais, volvéndoas máis sólidas. Finalmente, para defecar, é dicir, expulsar esas feces a través do ano, se realiza mediante os esfínteres do ano, que son dous, un voluntario e un involuntario. O involuntario non o controla ninguén, pero o voluntario vaise entrenando coa idade, así os nenos pequenos fanse cacas en riba. E finalmente, a modo de resumen, todo o traxecto dende o inicio do tubo digestivo ata a expulsión das sustancias a través do ano durante 24 e 48 horas, dependendo do tipo de alimentación, do movimento da persoa, etc. Tamén engadir aquí que no intestino groso se produce unha digestión suplementaria, que as bacterias que viven en simbiose connosco no noso intestino, que se recordades chamanse flora intestinal, realizan unha digestión das sustancias que nós non podemos dixerir, como por exemplo da celulosa. Aquí vamos a aproveitar para resaltar un concepto, que é a diferencia entre feces e ouriños. Non son o mesmo, aínda que así o pareza. As feces son restos de alimentos que o noso corpo non quere. Pois, por exemplo, se eu me trago unha moneda, vai a salir nas feces, porque o noso corpo non é capaz de dixerila nin de absorbela. En cambio, os ouriños son os restos dos nutrientes xa utilizados polo noso organismo, é dicir, que os nutrientes son absorbidos a través do intestino delgado, chegan ás células, son utilizados nas células e os restos dese proceso son os que van a ser expulsados nos ouriños. Pasamos agora ao aparello respiratorio. Recordamos que a función do aparello respiratorio é tomar oxígeno do aire para que chegue ata as células e expulsar o dióxido de carbono que producen as células ao exterior. O obxectivo final da respiración é chegar a facer a respiración celular. A respiración celular é un proceso químico que ocorre nas mitocondrias de todas as células do corpo e que nos permite obter enerxía. Para iso, combinaremos a glicosa procedente dos alimentos, co oxígeno obteremos enerxía, CO2 e auga. A continuación vamos a ver as fosas nasais. As fosas nasais ábrense ao exterior polos orificios nasais que están na nariz, que é a parte externa. Dentro das fosas nasais encóntrase a cavidade nasal, onde están os cornetes. Os cornetes son uns tubos longos e finos por onde ten que pasar o aire e que se encarga de quentar o aire, xa que están rodeados de vasos sanguíneos quentes, de humedecelo para que sexa máis fácil logo extraer oxígeno e de limpialo gracias a unha serie de cilios que teñen esas células. Ademais, encóntrase no final da cavidade nasal a mucosa olfativa, que está formada por unha serie de células que se encargan de detectar as sustancias presentes no aire e que, entre outras cousas, nos permite detectar o olor. Continuamos coa farinxe, que a farinxe, como decíamos anteriormente, é a parte común ao aparello digestivo e respiratorio, e ademais aquí engadiremos que na farinxe se encontran as amígdalas. As amígdalas son glándulas de defensa inmunolóxica frente aos microorganismos e que se inflaman cando temos unha infección. Por iso o médico nos pon un palito na lingua para poder ver as nosas amígdalas e asegurarse de se hai unha infección. Ademais, recordemos que aquí tamén se encontra a epíglota. Despois está a larinxe. A larinxe é un tubo musculoso situado a continuación da farinxe e xa exclusivo do aparello respiratorio. Nela atópanse as cordas vocais, que son unha serie de cartílaxes e músculos que permiten a fonación, é dicir, que nos permiten falar, cantar, facer sons.
Nos varóns hai unha parte da larinxe que está ensanchada e iso permite darlle gravidade á voz masculina e se coñece como a noz de Adán. A continuación ven a tráquea. A tráquea é un tubo duns 13 centímetros que permanece constantemente aberto grazas a 20 anéis cartilaxinosos semicirculares, que danlle tal suxección ao tubo que permite que, aunque aspiremos ou expiremos moi forte, o tubo permanezca aberto sin colapsar as paredes. Despois están os bronquios. Os bronquios son dúas ramificacións da tráquea cunha estrutura moi similar e cada un se inxecta nun pulmón. Estos son os que normalmente os asmáticos teñen problemas con eles porque nun ataque de asma fanse máis estreitos. A continuación deses bronquios veñen os bronquiolos. Os bronquios vanse dividindo de dous en dous como unha árbore formando os bronquiolos. Cada un destes bronquiolos remata nun saco alveolar. O saco alveolar, a súa vez, está formado por moitos circulitos moi pequenos chamados alvéolos pulmonares. Os alvéolos teñen unha parede moi delgada rodeada de vasos sanguíneos moi pequenos, chamados capilares. É o lugar onde van a suceder o intercambio gaseoso que veremos a continuación. Ademais deste tubo aéreo, tamén temos os pulmóns, que son uns órganos con aspecto esponxoso que se atopan protegido por as costelas. Nestes pulmóns temos a árbore bronquial, que é todos esos bronquios, bronquiolos e sacos alveolares que se encontran no seu interior. O dereito é máis grande que o esquerdo, pois ten 3 lóbulos e o esquerdo 2, xa que o esquerdo ten que deixar oco para o corazón. Ademais de baixo, temos un músculo que é o diafragma, que ten forma de cúpula e, como vedes aquí, cúrvase ou se aplana para permitir a respiración. Bueno, e como a función do aparello respiratorio é captar oxígeno do aire e pasalo ao sangue e expulsar dióxido de carbono que producen as células, vamos a ver como se realiza. Vaise realizar principalmente mediante dous procesos. A ventilación pulmonar, que é o que estades vendo aquí, que é introducir o aire ata o fondo dos pulmóns e despois sacalo. E o intercambio gaseoso, que é que neses alvéolos se produce o intercambio de oxígeno e CO2 co sangue. Comezamos coa ventilación pulmonar. A ventilación pulmonar é a entrada e saída do aire dos pulmóns. Vamos a necesitar que interveñan os músculos intercostais, que son os músculos que elevan a caixa torácica, e o diafragma, que é o músculo que se atopa por debaixo dos pulmóns. O que van a facer estes dous músculos é deixarlle máis espacio aos pulmóns para que podan crecer. A ventilación pulmonar se divide en dous movementos, inspiración e expiración. Na inspiración, como vedes aquí, o diafragma baixa, permitindo máis espacio para os pulmóns, os músculos intercostais contraense elevando a caixa torácica e así os pulmóns poden aumentar de volumen. Ao aumentar de volumen xérase un baleiro que é enchido co aire do exterior ata levar o aire ata os alvéolos. Na expiración, o diafragma sube, reducindo o tamaño dos pulmóns, a caixa torácica baixa gracias a que os músculos intercostais se relaxan e os pulmóns finalmente reducen totalmente o seu volumen. Isto fai que o aire salga dende os alvéolos ata o exterior. E finalmente vamos co intercambio de gases. O intercambio de gases sucede entre a inspiración e a expiración. Ao inspirar, este aire cargado de oxígeno vai a pasar a través da parede do alveolo e a través da parede dos vasos sanguíneos, que é moi fina, para chegar ao sangue, onde se vai unir os glóbulos vermellos, concretamente a hemoglobina dos glóbulos vermellos. Ademais, o dióxido de carbono, do mesmo xeito, vai vir dende as células e vai a sair a través dos alvéolos, saindo un aire cargado de CO2. Isto é o intercambio gaseoso. E ata aquí o noso tema de hoxe.